máis cara que temos en España agora mesmo no noso país. Creo que ata agora hai que ser conscientes de que nin Partido Popular nin Partido Socialista fixeron absolutamente nada en todo este tempo para poder dar solución a un dos principais problemas dos que se queixan, dos que nos queixamos os galegos. Creo que están instalados permanentemente nese rifirrafe continuo, nese ir e vir de acusacións, e ningún dos dous puxo solución a un problema, como digo, que de urxencia e de prioridade absoluta para esta terra, para Galicia. Creo que hai que ser conscientes de que somos a terceira comunidade autónoma con quilómetros de pago máis elevados. Eso ten que darnos conta de que, como digo, non se fixe nada todo agora. Creo que os galegos, neste caso, elíxennos e votannos para que lles solucionemos os problemas e que non lles poñamos en riba máis problemas e agravemos os que xa temos. Porque esta autopista, como todo o mundo sabe, os usuarios que facemos uso dela prácticamente a diario, sabemos que as peaxes non deixan de subir ano tras ano e debemos que seguir asistindo a esta subida incesante e constante, como digo. Este partido, Ciudadanos, comprométese que unha vez que este no goberno da Xunta de Galicia vai a dar solución a este problema. As peaxes en Galicia van a ser cousa do pasado en canto esteamos formando parte do goberno da Xunta de Galicia. As peaxes en Galicia con Ciudadanos na Xunta de Galicia van a ser cousa do pasado. O primeiro que vamos a facer cando esteamos nese goberno da Xunta de Galicia, como digo, é sentarnos e conseguir que se sente o goberno autonómico e o goberno a nivel nacional para buscar unha solución e que as peaxes, como digo, pasen a ser cousa do pasado.